No nome da plataforma Só Sanidade Pública queremos agradecer a vostedes a súa presencia masiva nesta manifestación que pode ser histórica para a sanidade pública do noso país. Ainda as listas non de espera, sino a lista de manifestantes están cubrindo todavía parte importante do recorrido que hemos feito. Queremos agradecer a generosidade das organizaciones políticas, a generosidade das organizaciones sindicais, a generosidade das organizacións de pacientes, a generosidade das asociaciones vecinais ou múltiples organizacións de profesionales sanitarios que han traballado para explicar á ciudadanía e aos traballadores do sistema o gravísimos resultados que pode ter a entrada en vigor da contrarreforma sanitaria, que pasado mañana o martes entra a discutirse no Parlamento de Galicia. É generosidade porque han anteposto as ventaxas os intereses da ciudadanía aos intereses legítimos que diferencian unos partidos e organizaciones de outros. Hasta agora a sanidade pública tiña un problema. Despois desta enorme muestra de enfado despois desta enorme mostra de rexeitamento da política da sanidade pública de Galicia, o que ten o problema é o señor Feijóo. A plataforma Só Sanidade Pública, que representa a la práctica totalidade das organizacións e personalidades progresistas de Galicia, queremos plantexar ao señor Feijóo a necesidade de ter unha reunión urxente para falar de dous casos. Primeiro, a retirada do proxecto de cambio da Lei Galega de Saúde. En segundo lugar, abrir un proceso de negociación participativa no que estén todas as organizaciones políticas, sociais e profesionais para ver como somos capaces de recuperar a sanidade pública gallega da política de recortes, privatizacións e desmantelamento que ha suposto a política do Partido Popular desde su llegada á Consellería. Así que, agradecendo a movilización, o esforzo das plataformas, creo que as plataformas das áreas sanitarias afectadas por o problema da desmantelamento de sus hospitales han sido pieza fundamental para a gran movilización que aquí estamos recollendo. Queremos recoñecer ás persoas que están aquí representando as plataformas o seu esforzo e súa vontade de movilización. Estánme a decir que aínda hai moitísima xente que non ha sido capaz de entrar na plaza. Creo que podemos decir que é a manifestación máis fuerte que hemos tido na nosa comunidade autónoma en contra da privatización e o desmantelamento. Creo que o señor Feijóo, que anda por Israel, debe ter claro
privatización da sanidade pública.